señora Burgo. Polo Grupo Popular de En Marea ten a palabra a señora Chao Pérez por un tempo de 10 minutos. Bo día, señor conselleiro, e bo día tamén ao resto da súa equipa. Vaime permitir que inicie a miña intervención dicindo que dixo vostede que viña acompañada dunha ampla equipa. Pois, descúlpeme un apuntamento, xalá viñera con menos equipa e máis orzamento. Permítame comezar facendo unha breve reflexión persoal. Unha que comeza nestas lides parlamentarias non deixa de asombrarse do doado que sae dicir medias verdades sendo xenerosa nesta Cámara. Como se poden usar os datos, darlles a volta e simular que din o que vostedes queren que digan. Como se os demais non soubéramos nin sequera as 4 regras básicas. E non me refiro solamente ás persoas que estamos aquí. Calquera que este aí fora non ten máis que coller papel e bolígrafo, botar un par de contas e decatarase de que o seu xeito de sacar peito casa moi pouco coa realidade das cifras. Como tampouco é doado para nós acostumarse aos excesos de eufemismos que se escoitan dentro destas paredes e que deberían ir acompañados dunha sorte de dicionario, porque así todo sería moito máis comprensible e veríamos como axuste quere dicir recorte, como compromiso quere dicir recursos minguantes, cando non asfixia orzamentaria, boa xestión é sinónimo de maior endebedamento, envexa doutros territorios debe equivaler a ser a terceira comunidade que máis recortou o persoal docente, e no que hoxe nos atinxe orzamentos expansivos quere dicir en realidade puro anuncio propagandístico. Puro anuncio propagandístico porque malia que repitan constantemente que estes orzamentos son da fin da crise, o incremento orzamentario é absolutamente insuficiente. Pretender sacar peito dun aumento que queda por debaixo do crecemento estimado do PIB e que en termos reais, isto é moi importante, unha vez eliminamos a variación do IPC, aumenta soamente o 1,7%, despois de 2 legislaturas de recortes que acumularon unha perda do 14% nas partidas sociais, ou pensan que non sabemos sumar ou simplemente é unha burla. Dígame senón como debemos valorar os orzamentos da súa consellería. Fixémonos no ensino. Está vostede sacando peito dun tímido aumento real, descontando o IPC, do 1,57%, menos aínda que o aumento total do orzamento, despois de ter recortado un 17,51% en 7 anos. No que atinxe a situación da cultura, a situación é aínda máis vergoñenta. Fáiseme realmente difícil de entender que vostede se atreva a vir falar de orzamentos expansivos cando, sumando a variación de prezos, recortaron o 64,15% os recursos adicados a esta materia e hoxe gábanse de subir un tímido 1,76%. A este paso, vamos precisar nada máis e nada menos que 36,4 anos para volver ao nivel de gasto de 2009. Polo tanto, eu non sei o que entenden vostedes por recuperación, pero sí que sei o que a xente que está fora entende por recuperación. E trátase de volver a antes da crise. Niso, vostedes, por moito que digan o contrario, están moi lonxe. Salvo que queiran que falemos de débeda pública, que aí sí que teñen un orzamento expansivo, vaya se o teñen. Vela aí a grande xestión do Partido Popular, menos diñeiro para a sanidade, menos para ensino, menos para a cultura, menos para defender o idioma e máis para pagarlle aos bancos. Isto recórdame moito a ese dito popular, segundo cal, dime con quen andas e direiche quen és. Do mesmo xeito, dígame en que gasta os cartos e eu direille cal é a súa política. E a súa política na Consellería de Educación e Cultura podería chamarse RDP, recortar, desprestixar e privatizar. Porque os números, cando se toman en serio, é verdade que falan por si mesmos. Tristemente, eu non dispoño do mesmo tempo que tivo vostede para determe en todas as partidas orzamentarias. Por iso, vou facer fincapé naquelas que dende En Marea consideramos máis relevantes e que máis definen a súa xestión, e que son precisamente aquelas coas que máis desacordo temos. RDP, dicía, porque en primeiro lugar están as cifras dos recortes. Vostedes aplicaron con dureza as tesoiras sobre o orzamento educativo, demostrando, unha vez máis, que a educación non era unha das súas prioridades. Por iso, nos últimos 7 anos, acumulamos unha perda de 195 millóns de euros. E resulta que, malia que o repetiran moitas veces, era mentira. Non se fai máis con menos. Con menos, faise menos. Con menos, temos menos mestres. Temos educación de peor calidade. Con menos recursos, temos que se pechan escolas, atéiganse as aulas e hai que privatizar servizos. Dicía antes, non se pode pretender que un incremento real do 1,57% compense unha reducción acumulada do 17,51%. Só poderán vostedes falar dun orzamento expansivo cando nos devolvan todo o que nos quitaron.
E tras recortar, desprestixiar e vendoado, porque minguando os recursos, minguan a calidade, e xerando caos educativo, xeran desconfianza. E a terceira pata, a privatización. Sí, sinto decepcionalo. Neste eido sí que hai expansión, porque os colexios concertados, os do Opus, os centros con prácticas machistas que segregan o alumnado por sexo, eses non tiveron crise nunca. Así, unha vez máis, unha das partidas orzamentarias que máis medra neste ano é a de transferencias correntes a concertos educativos. E non é igual que a de outras partidas, señor Román, sabe o ben, non nos faga trampas. Soamente neste ano, os concertos de educación infantil, primaria e ESO aumentan 13,75 millóns de euros, un 6,33% máis. E na FP aumenta ata un 16,21% máis. Se no resto só aumentamos un 1,5%, pois non, o mesmo non é. Con programas como Avalar ou os do plurilingüismo, vostedes están fornecendo os concertos a base de descapitalizar o ensino público. Non se trata de garantir a liberdade de elección, senón de converter un dereito nun negocio. Quitan diñeiro aos centros que máis o precisan e danlle aos colexios que xestionan os seus amigos de empresas privadas, chegando a un auténtico paradoxo. Temos uns privilexiados que estudan en centros privados financiados con centros públicos e centros públicos privados de recursos públicos. Para En Marea, señor conselleiro, a educación non se vende, non se aluga e, dende logo, non se cede a ningunha ideoloxía relixiosa. Dende logo, tamén aumentan os salarios do persoal eventual do gabinete, que medra un 5,36%, ou, como xa se comentou, o seu salario, que o fai nun 7%. En cambio, para subirlle o salario ás mestras e mestres deste país, para devolverlles todo o poder adquisitivo que perderon nestes anos, moi pouco. Agradeceu o seu esforzo, nós tamén, pero cando falamos con eles resulta que nos din que queren menos agradecemento e máis cartos, ao final, como todos. Cuestións de prioridades, claro. Vostedes gastan 26 millóns de euros en profesores de relixión e, sen embargo, para as universidades nas que estudan os nosos fillos e as nosas fillas, adican vostedes 6 millóns de euros menos. E para as bolsas universitarias, que deberían garantir o acceso universal, manteñen exactamente a mesma partida do ano pasado, uns míseros 3.180.000 euros. Isto supón un 24% menos que cando chegaron ao goberno, unha reducción que, obviamente, afecta máis a quen máis o precisa. As nosas prioridades, señor Román, son outras. Nos aspiramos a que a xestión dos cartos públicos se asemelle o máis posible a que se fai nunha gran familia. Porque nas familias, cando non hai cartos de abondo, o que é seguro é que os nenos e as nenas da casa van ser os últimos en padecer a situación, van ser os últimos en decatarse. Igual as súas pais e as súas nais comen menos, apagan a calefacción nos seus cuartos, pero fan o posible para que os pequenos da casa non padezan as consecuencias da situación económica. Vostedes, sen embargo, dende que chegaron ao goberno, fixeron todo o contrario, aplicando recortes inxustos sobre o ensino público, reducindo mestres e orientadores, menosprezando a atención á diversidade, pechando aulas, en definitiva, minguando, así sí, a calidade do ensino, esa que supostamente lles gusta tanto. E que dicir da súa política cultural? Francamente, non fun quen de atoparlle nome, porque aquí a RDP recortar, desprestixiar e privatizar quedase corta. Cos números na man, semella que a súa política cultural é máis de terra queimada. A cultura foi unha das máis damnificadas pola súa política austericida. Dende que chegaron ao goberno, vostedes reduciron o orzamento en termos reais, tendo en conta a variación de prezos, non 64%, o que supuxo retraer 77,5 millóns de euros do noso valiosísimo patrimonio cultural, 77,5 millóns de euros menos para fomentar a creación artística ou para garantir un dereito fundamental como é o acceso á cultura. Menos mal que no eido cultural non intentan dicirnos que con menos se fai máis, porque os datos aquí xa son totalmente desesperanzadores. O 60% das actrices e actores deste país viven por debaixo da limiar da pobreza. Porcentaxe que no caso dos bailaríns acada o 89%. Desemprego, desmantelamento do CEGAI, peche de bibliotecas, abandono do patrimonio. A lista aquí coincidirá conmigo en que sería interminable.
Pero non só temos que lamentarnos por ter un orzamento minúsculo para a cultura, que avergoñaría a calquera, senón polo reparto arbitrario que fan do mesmo. Vostedes afogan o sector cultural, pero en cambio teiman en seguir enterrando os nosos cartos no gran elefante branco da cidade da cultura. Aquí os gastos sí que son escandalosos. Nada máis e nada menos que un de cada 3 euros que adica esta consellería a fomentar as actividades culturais entérrase na cidade da cultura. E repítolle, o 89% das persoas que se dedican a danza neste país viven por debaixo do limiar da pobreza. Déixeme dicirlle unha cousa, a súa política cultural non só é inxusta, senón tamén realmente ineficiente en termos económicos. Segundo o IGE, o sector cultural galego representa o 2% do PIB e o 3% do emprego, unhas cifras próximas a outros sectores chaves da economía galega como é a pesca, que, como saberá, representa o 2,1 e o 2,9 do PIB e do emprego respectivamente. É dicir, a cultura non só é un dereito fundamental, senón que falamos dun sector que aporta valor engadido, xera emprego e recursos sustentables, ten potencial de crecemento, transforma e rexenera espazos e contribúe ao desenvolvemento da confianza social. Polo tanto, para nós é incomprensible o desprezo que este goberno ten reiteradamente cara a nosa cultura. Permítame un consello, cambien a óptica e comecen a considerar que o diñeiro que vai á cultura non é un gasto, senón unha inversión de futuro. Igual así as contas nos saen mellor. Señora Chao Pérez, ten que ir rematando. Sí, remato con outra das grandes damnificadas dos tesoirazos do Partido Popular, a política lingüística. Aquí, xa se dixo antes, recortaron nada máis e nada menos que o 78%, sendo a función dos orzamentos con maior caída de todas. Unha partida que, tendo en conta o IPC, non só non aumentan, senón que mingua nun 0,29%. Non vou dicir que sexa ilóxico, todo o contrario. A súa política económica foi perfectamente acompasada co desenvolvemento normativo que se encargou de ir mermando o futuro da nosa lingua. Así, recortes orzamentarios, política antilingüística e perda de falantes foi todo un. Remato xa. Señor Román, é evidente que nós non podemos apoiar estes orzamentos porque fronte á súa política de recortar, privatizar e desprestixiar, nós defendemos outra totalmente diferente: recuperar, protexer e dinamizar. Sinto decepcionalo, o noso modelo tampouco é o andaluz, como reiteradamente se empeñou en decir antes. Nós queremos un modelo propio que parta do recoñecemento das necesidades deste país e amose un verdadeiro compromiso político co ensino, a cultura e a lingua do país. Eso faise con cartos. Nada máis polo de agora. Moitas gracias, señora Chao Pérez, polo Grupo Parlamentario.